lectura del terceiro ESO B de Monte das Moas. O grupo está formado por, como profesora, Xulia, Elisa, Gabriela, Manuela, Ana, Antonio, Roy. Lucía. e Carla. Imos ler uns parágrafos do Cementerio de Barcos de Francisco Castro para que todos reflexionedes un pouquiño. Así que comenzamos. Eu escollín este parágrafo porque a venimos de anos que deu algo similar e quería compartirlo convosco. Din por aí que hai que sufrir por amor, e creo que é certo, que el ben te quere fai de chorar, e amar doe, así que toca chorar por o seu amor, seica, ata que chegue o momento de comer perdices, cando volva comigo. Esta é unha frase para reflexionar e di: porque se todo vai mal agora é para a miña culpa, teño que cambiar. Escollín esta na canción do Caio de Lucía porque, aparte de que foi unha pista moi importante no libro, representa a soidade e a desesperación que sinte por encontrar a súa amada. Busqueite ali onde nacen as petunias, busqueite onde ninguén me quixo acompañar, busqueite esnaquizando a soidade, desesperadamente busquei aquel barco, onde fomos sentar a primeira vez. eu escollín esta frase porque moita xente se pode sentir representada con ela. Teño medo a quedar soa, quedarei soa. Eu elixín este anaco porque sinto-me identificada con el e é o que penso. O amor todo o pode, e sei que o meu amor pode cambiar para sempre. Sei que pode ser como antes era, e que se me esforzo en darlle o que necesita, todo nos irá ben. O amor é máxico e salvarános. eu escollín este anaco porque fíxome pensar durante moito tempo. O mellor de todo foi que, logo do que me contou, dixo algo que aínda me ten coa cabeza do revés. Non podo vivir sin ti. Eu escollín este anaco porque penso que é algo que hai que ter presente e que é verdade. Sei que ele cambiou, sei que non é aquel rapaz que me enamorou de tanto tempo. Que profe... Non podo porque... Eu escollín esta frase porque sinto que moitas persoas séntese obrigadas a que lles guste esa persoa e non esa. Sei que ele é a miña naranxa, sei que ele me completa, sei que somos un e cando estamos xuntos somos a mesma persoa. Sei que estou feita para ele e ele para min.